vai a salir, porque un que o fixen pasar mal. Sempre fai moitas preguntas e ten unha capacidade de relacionar conceptos para min asombrosa. Iso con Xavier, que é profesor de Economía, e o presidente do LAR. Hola, bueno, nada, en principio este evento forma parte das xornadas, bueno, das xornadas que facemos, xa levamos 2 anos facendo unha xornada sobre arquitectura, urbanismo, vale, e patrimonio. Entón, en principio, este ano entendimos que había que facelas un pouquinho máis temáticas e as centramos na muralla de Betanzos. Están centradas en iso, por qué? Porque é unha gran descoñecida, coñecemos as portas da cidade, pero moitas veces as almeas ou a muralla que hai debaixo das casas, pois tampouco se coñece tanto. O outro día fixemos un percorrido que nos levou o Isidro do Porto, tal, a levar moi interesante, porque vimos certos puntos que están aí a vista de todo o mundo, pero que moitas veces non nos fixamos. Hoxe temos unha conferencia de José Manuel e o próximo sábado haberá unha conversa con Alfredo Arias, que está aquí presente. En principio vamos a facer as 12:30, vale? Da calle hai unha parte con 12, outra hora con 12:30, vamos a facer as 12:30. E, bueno, pues en principio vou un pouquinho, un par de pinceladas sobre José Manuel, porque, bueno, creo que xa é sobradamente coñecido de todos, pero, bueno, non está de máis lembrar un pouquinho, pois, que nos dá a conferencia, non? En principio, pois, bueno, José Manuel, ainda que naceu en Lugo, supoño que xa é betanceiro de pro, aquí estabilizado, leva aquí un montón de anos. Creo que, en principio, é arquitecto pola Escola Superior de Arquitectura da Coruña, vale? Licenciouse no ano 1985 e a partir do 93 empezaste a dar clase pois na propia Escola Técnica Superior. Ben, eu fixo tamén a súa tesis doctoral no ano 2009 e está especializado no tema do urbanismo. Unha cousa que eu creo que fai moita falta en este país, non? Paralelamente ten unha labor, a través do seu estudio de arquitectura que a súa dona, de realización de toda unha serie de obras. Eu me vou a fixar nunha serie de obras, ten obras privadas, obras públicas, pero ten unha serie de obras que fixo en Betanzos de recuperación de certos edificios singulares e que eu creo que son mostra de, bueno, do seu cariño por esa rehabilitación e recuperación non só do propio edificio, sino tamén un pouquinho do entorno. E temos aí o tema, por exemplo, da rehabilitación do Labadeiro das Castas, que é unha maravilla, nós temos feito aí algunha actividade e a verdade é que é unha maravilla facer na primavera ali calquera tipo de actividade en un sitio que foi feito para unha serie de cousas, pero ahora mismo se pode utilizar para un montón de cousiñas tamén, para un montón de actos. Por outro lado, tamén lembro que se está rehabilitando o convento de Donas. E, por outra parte, temos o tema de todo o que se está facendo na Cruz Verde e o Xudo. E, quizás, o máis renomeado neste ano pode ser a escolla do estudio de arquitectura para a rehabilitación dos cantores da Coruña. Que, bueno, queda aquí al lado, esa pequena cidade que está aí al lado, pois, bueno, tamén uns cantores que van a rehabilitar e esperemos que queden moito máis humanos do que están agora. E por último, me gustaría facer unha pequena reseña dun terceiro aspecto de José Manuel, vale? E é como pensador e divulgador de solucións para o casco histórico de Betanzos. Entón, el xa lle tiño escoitado varias conferencias e sobre a nosa vila, ¿no? Aquí e en outros sitios, e me quedan dúas cousas claras, dous conceptos que el ten presente sempre: o de escala humana e o de avanzar, hai que mirar para allá. E gostaria de lembrar tamén unha publicación que fixo no Anuario Brigantino no ano 2011, na cal fai unha diagnose do casco histórico de Betanzos, que eu creo que é moi acertada e apunta varias problemáticas que poden ser moi válidas agora actualmente, ¿no? Tanto a presencia de vehículos, a falta de reacción ante as novas tendencias de comercio, o avellentamento da poboación e consolidación de novos residentes de rentas baixas, novos criterios de habitabilidade e comodidade nas vivendas que son dificilmente asumibles aquí. E, a pesar dos pasos que se están dando últimamente,
creemos tamén como asociación e, bueno, como veranceiros, que hai un pouquinho repensar entre todos este casco vello para darlle unha volta. Creemos que é un espacio que ben aproveitado pode ser creador de riqueza para toda a cidade. E me gustaría citar unha cita que comentaste ali en ese texto, que decía que a conservación física do existente permita novas operacións urbanas. En que sentido? Que creo que eso é o que estamos falando hoxe aquí. Novos enfoques do noso casco histórico que melloren o existente nunha escala humana para que de tantos avance cara adiante sempre. Vale? E nada máis, se xa vos deixo con él para que nos dé un poquinho a charla. Se me ver vermello non é do solo, pero que me estás poñendo vermello. No, é a realidade. Bueno, moitas grazas. Vou sentar, de que non o pago casi nunca, pero é que collín uns apuntos. Podes poñer a pasar aí a siguiente, por favor. Bueno, resulta que cando Chus me invitou este acto, pois eu celebrei un vasiño e un cigarro, claro, non fumo, con o cual só tiña no dedo, porque era unha alegría estar entre amigos, falar dun tema que me apetece e, bueno, pois contar co voso beneplácito. Si pasas a siguiente. Entón o domingo fomos pasear por Betanzos e claro, fun con amigo Arias, entón sí que xa tuve que empezar a ler e a preocuparme, porque madre mía, que é o que vou decir con esta xente que me precedeu, que saben tantísimo da muralla, tantísimo de Betanzos, e entonces esta é a cara que me quedou. Bueno, se soupera que villades tanto en o tema, me parece que me veríades o siguiente dibuixo tirándome dos pelos, pero ese é un luxo que non me podo permitir. Bueno, como é o tema da muralla? Eu collín así como varias reflexións que traio aquí desordenadas para ver se me perdo, porque é moito máis interesante perderse. Pero, sobre todo, cando falei con Chus, decía a muralla, dicía eu, non é Betanzos e a muralla, senón Betanzos e as murallas. Porque hai unha muralla física, construída, real, que podemos ver en algún aspecto e intuir na maioría, pero sobre todo hai outras murallas que preocupan máis, que son as murallas mentales que levamos todos dentro. E Betanzos tamén ten murallas, as persoas que habitamos temos unhas murallas. Entón decía, eu creo que non só hai unha muralla física, sino que hai unha muralla tamén mental que tamén deberíamos probablemente introducir no discurso. Bueno, como se pode abordar o tema dunha muralla? Bueno, hai moitas formas de achegarse. Hai un proceso histórico, podía ser achegar unha muralla desde conceptos de historia, desde conceptos de arquitectura, incluso desde conceptos de filosofía, e aquí é onde igual paro algo, e pois hai conceptos de urbanismo, que son a ciencia que a min me axuda máis para comprender a realidade, non? Bueno, desde a historia, pois eu collín así algúns apuntes para que pensarades que realmente vin de verdade isto, non? Unha das cousas é que, bueno, Betanzos aquí xorde aquí neste núcleo lá polo 1219, que é o que pasa nesa época, non? Bueno, pois o que pasa nesa época é que hai un gran crecemento da población, porque a agricultura avanzou moito. Xa houve uns avances na agricultura que fixeron que aumentase a población. E, polo tanto, hai que buscar uns sitios onde situarse, uns sitios onde convivir. Pero, a súa vez, tamén hai un crecemento do comercio. E, sobre todo, unha gran potenciación das cidades marítimas. E, claro, non podemos esquecer que Betanzos non se pode, vai indisolublemente unido ou xundido ao elemento marítimo. Entón, estes cambios no territorio implicaron un cambio na sociedade. E iso fai que as cidades aparezan como unha necesidade territorial e unha necesidade para a población. Bueno, isto ao final acaba recollido pois, no que é o foro de Benavente, que o rei Alfonso IX, me parece que é lá por 1219, establece para esta población, que concede ese foro con unha finalidade básica. Despois xa hai toda unha teatralización dos foros, pero fundamentalmente o que queren é repoboar. E, sobre todo, poñer en valor estas vilas que son capaces de atraer a agricultura, pero que tamén teñen un valor mariñeiro fundamental. Bueno, así como datos que fun collendo, é que
en 1286 Sancho IV establece unha feira mensual o primeiro de cada mes. A verdade que, que ten que ver isto ca muralla? Bueno, eu coido que ao final sí que entenderemos como estes procesos de creación de comercio, de actividade, sí que vai implicar bastante a muralla. Bueno, tamén teño aquí que alá por o século XIV e V aparece o segundo recinto construído por os reis católicos. Que ven a ser isto? Unha redistribución das murallas, o sea, aquela primeira cerca que definía o primeiro ámbito da muralla, de pronto pasa a ser máis grande. Por que? Porque houve ese crecemento, porque houve un apoio, e porque houve un gran comercio e unha forza agrícola circundante. Bueno, teño aquí algo máis que alá polo ano 1000, xa no século XVI, 1500, hai dous mercados distintos, o de Santiago e o de Santa María, e están en disputa. E entonces teñen que ir a un pleito e decídese pois, vender unha serie de produtos na zona de Santiago, noutros na zona de Santa María, e a aparición da Feira do Castro, que sería onde temos agora a plaza. Bueno, todos estes datos eu recollinos do Pepoch, pero sobre todo contrastei algún, e sobre todo destaquei aquiles que a mí me parecía que podían axudarnos a entender a muralla. Que quere dicir isto? Que hai unha cousa que no ano 1589 o secretario de Felipe II, digo o nombre pero podedes borrir, chamábase Tiburcio Spanoli. Bueno, é un nombre que a mí sorprendeu. E o que decía era que a muralla estaba realmente con moitos arrimos e moi deteriorada. Este é o dato máis fehaciente e sido o estado da muralla alá por 1500. En 1625 aparece un escrito tamén no que digo mal estado da muralla, pero dá un dato interesante, fala de 587 vivendas. Xa empeza a darnos unha dimensión da población da que estamos a falar. Bueno, no século XVIII hai moitísimos máis arrimos, e bueno, pois xa se decata un que a muralla quedou casi totalmente oculta, non? Bueno, despois hai reformas da Plaza do Campo por en 1845, a Diana Cazadora en 1866, bueno, etc. Hai unha serie de cousas, por exemplo, en 1872 a demolición da Porta da Vila, pero quero pararme no século XX, bueno, pararme non, avanzar ao século XX, porque cando se establece en 1913 a inauguración da estación de ferrocarril. E isto significa que Betanzos vai a ser un centro de comunicación. Ou seja, que de pronto hai que saltar as murallas, hai que construir fora e hai que evolucionar. Isto sería, facendo un pequeno retazo que despois volveremos a sobre o punto de vista histórico. Pero a mí interesaba un punto de vista filosófico, porque eu entendo que nun determinado momento no século XVIII voltouse moito a estudiar a filosofía para pôr en valor os restos arqueolóxicos frente a ese diseño das cidades como espacios de proyecto. Esas grandes perspectivas, esas grandes plazas, esas cousas que facían os reises, e de pronto a filosofía fai ver que todos aqueles restos tiñan moitísimo valor. E entonces a mí parecíame que era un tema que me apetecía, porque, por outra banda, filosóficamente, un entende que unha muralla é algo que pecha, que separa, pero se miramos ben, é unha cousa que pon en contacto. Non deixa de ser a piel unha especie de muralla que temos hacia fora. Pero claro, representa todo o que hai dentro, o sea que unha muralla ten toda unha interioridade moi fantástica. Por eso, os espacios interiores son espacios de gran vitalidade. Pero os espacios de fora tamén, porque fan posibles os de dentro. O sea que a muralla, en vez de ser un elemento, un recinto que separa, podía ser un elemento que une. E entón que son as portas? As portas son as aperturas ao desconocido. Hai un momento histórico cando os romanos sabedes que fixeron un sistema estrutural para movernos. O sea, as calzadas romanas é unha estrutura arquitectónica importante, pero a súa vez urbanística, porque xa sabemos, todas as camiñas levan a Roma, porque é todo un sistema organizado. Cando na Idade Media desaparece o Imperio Romano e desaparecen os camiños romanos,
O único que hai de referencia a Porta da Muralla deste pueblo, a Porta da Muralla da siguiente. Pero polos outros lados non vai por calquer sitio menos polo camiño, porque é onde te poden asaltar. Bueno, todos conocemos Robin Hood, con toda a interpretación fílmica que se queira. Pero digamos que, de pronto, a Porta da Muralla é o único elemento representativo de todo o territorio. Sabías que salías desta porta e chegabas a outra. Pero o intermedio estaba perdido. Entón, o que ven a ser a porta é a apertura a todas as posibilidades. O sea, hasta nós cando abrimos os ollos estamos poñéndonos en contacto con todo o desconocido, pero sobre todo con todo o posible. Este era o que me interesaba a min apuntar da filosofía. Bueno, a arquitectura virá despois e ademais vai ir vencellada ao urbanismo e entonces pois vou empezar co urbanismo. Por que o urbanismo? Por que estudiar a muralla desde o punto de vista do urbanismo? Pois o urbanismo é sempre o estudio das relacións que teñen os organismos co medio. Pois este proceso que temos sempre de crear espacios, de actuar, de interactuar, eso é o que é o urbanismo. E onde actuamos? Pois actuamos para sobrevivir, pero sobre todo para tamén ter un refuxio. Entonces, este concepto de refuxio vai sempre asociado á supervivencia. E ademais é o que lle vai dar sentido á aparición de todas as proteccións. E como nos proteximos? O primeiro que ao protexerse é elegirla no sitio. Entón, onde se coloca Betanzos? Onde realmente pode estar mellor protegido. Non se puxo aquí aleatoriamente, sino que elegí o sitio en base ao que sería a protección. E de que nos protexemos? Dos enemigos, das condicións climatolóxicas. E que protexemos? A vida, os intereses, as propiedades. O sea que, en certa medida, a muralla nace como esa relación directa do organismo co territorio. Podes pasarme esta siguiente, está en blanco, a siguiente. Este é un pueblo de Namibia, saliu fai un mes no periódico, un edificio recente, e aquí vese claramente a necesidade de refuxio, de protección. Home, eu creo que aí teñen moitos elementos para protegerse. Nos das fieras non nos temos que proteger, e así. Pero se vos decatades, hai ese concepto que vai innato á creación de bienes, á supervivencia, que é ese desecho de protección. E aí temos o caso, nun caso máis elemental posible. E fixadevos tamén os camiños. Como de pronto as portas son eses espacios que nos levan ao resto do mundo, non? Bueno, podes pasar a seguinte, porque agora sí que xa me paro un poquinho máis en Betanzos. Bueno, eu dixen aos amigos que non traía nada dibuixado de Betanzos, era un pouco verdade e un pouco mentira, porque vou a traer poucas fotografías e moitas imágenes diversas. Bueno, isto é máis ou menos sobre un plano que dibuixamos no estudio, unha interpretación do que sería a primeira cerca. Bueno, xa sabemos que a min interésame moito máis ca historia dos elementos, ou que os elementos son a historia actual. O sea, por que dibuixo sobre o actual? Porque o actual é o único que está presente. Todos máis son inventos que podemos atinar máis, podemos atinar menos, pero o presente é o que ten sentido. Entón, desde o meu punto de vista, evidentemente, eu creo que o importante dos vestixios non é os vestixios en sí, senón o que aportan para que nós podamos transformar e crear unha nova posibilidade. Os vestixios o que nos teñen que dar é a consistencia para actuar con creatividade e con sentido, o sea, con racionalidade. Bueno, e entón, sobre esa realidade actual, pois máis ou menos dibuixei acerca como aparecía en algúns documentos e como máis ou menos fun interpretando. Evidentemente, naquele momento de facerse acerca non existiría a Iglesia de Santiago, é evidente, sería algo moito máis pequeno, pero o que si se ve é que de pronto habería un campo, por eso decía o campo da feira, habría un espacio onde se podían facer cousas. Pero, non sei se se ve moito, pero hai algo subrayado entre as vivendas e a cerca. E é que, tal e como se descubriu agora aquí que anduveron excavando aí, o terreno no que estamos é un terreno moi fértil, ou aparentemente fértil. Desto corroboraríamos ou contraríamos Luís, que sabe moito máis de calidades de terra que a min, pero o que sí está claro é que é unha terra con gran fertilidade. Ou sea, que as casas van estar construindo calle, pero a parte de atrás van ser huertas, vai a ser un terreno que se utiliza para producir e para vivir. Bueno,
En fin, é unha cerca bastante pequena, pero podríamos entendela, según o meu fillo que é arqueólogo di que hai que entender o que é muralla, eu tamén entendo que sí, seguro que con arqueólogo é, eu non os vou a contradicir, que Dios, quero seguir tranquilo na casa. Poderme pasar a seguinte. O seguinte é xa, cando de pronto, pois, a muralla pois vai recollendo xa todas as necesidades deses crecementos do século XIV, do século XV, de toda a evolución da agricultura, do comercio, porque hai unha cousa que eu, por non ler todo o que teño aquí escrito, hai un momento en que o comercio ten un peso moi importante e aí aparecen pois toda unha serie de actividades que xa non derivan directamente do campo, sino directamente do comercio. E entón aparecen todas as actividades de cesteiros, comerciantes, etcétera, etcétera. E entón aparece o que é o concepto gótico da construción da cidade. Cando falamos de gótico non só falamos dun estilo arquitectónico de construción de iglesias. Cando falamos do gótico no urbanismo referímonos a un sistema de construción ou de confección de calles na que existe unha planta baixa que ten unha horta detrás ou unha trastienda tan importante no comercio e de diante está a casa. O sea que de pronto aí o que observades é que hai unhas casas que dan directamente á calle e despois hai algo que queda no interior entre as dúas casas. Bueno, isto é no orixe, porque despois isto vanse convertir en accesos á trastienda, porque cando compramos as cousas non lle enseñamos o que lle imos vender, confeccionámolas, ocultámolas detrás e poñémolas á venta. Por exemplo, moitas destas trastiendas deixaron paso a calles. Por exemplo, se desde a calle da Franxa en Coruña non deixa de ser unha calle que nace das traseiras da calle San Andrés e da calle Real. Todo eso xorde porque hai unha necesidade de traer toda a comercialización e introducila nos baixos comerciales de venta. E aí se comproba pois, a existencia de toda unha estrutura na que a muralla, pois, en certa medida, pon en contacto distintos mundos. Me parece que non sei se se observa algo subrayado, non se nota nada, pero quería facer fincapé nestas mazás que están aí. De que si, cando xorde a cidade, na idade media, as cidades non se proyectan. A cidade é unha ferramenta para usar. Este é un tema fundamental. O sea, non proyectan unha cidade. Na idade media non se proyectan as cidades. As cidades son ferramentas de vida. Que pasa posteriormente? Que si se proyecta a cidade. E é o que pasou nesas 3 ou 4 mazás que se ven aí. Houve un momento, non sei se o 14, 15 ou 16, neso non vou a discutir, e ademais sabios ten a Iglesia para isto. Hai un momento en que se proyecta a cidade. Xa vedes que esas mazás que dan hacia a porta que xa hacia a Coruña son moi diferentes ás outras. Nótase a existencia dun proyecto. Bueno, pois este é un cambio sustancial que despois vai a saltar cando é o século XX, para fora da cidade, etc. Entón, bueno, vou mirar, permitidesme que mire os apuntes a ver se me escapei de algo, porque seguro que deixei por aquí. Generalmente uso moitos papeles para poderme perder de vez en cando. Si, falei do hábitat. Bueno, sobre todo, un dos temas importantes é que, cando falamos da muralla, falamos da cidade. A ver agora como explico eu que a muralla é a cidade. Pero vamos a facer a través de... A mí parece que o arte, que é unha opinión particular, o arte expresa moito máis do que en sí se fai. Pode abrirnos os ollos e pode ilustrarnos. Si faz o favor e pasa, me parece que son dúas as que tens que pasar, non sei se non ves. Bueno, xa vedes aquí, esta é a cidade. Está expresada por Calder. Calder fai unhos móviles moi bonitos, ademais. Chamaron moita atención cando un día estudiando vin a Universidade de Venezuela, de Caracas, ten el libro, a Facultade de Arquitectura ten a chea de móviles e é unha verdadeira maravilla. O malo é que os que habitan a veces non o comprenden. Bueno, que quere dicir isto? Esta é unha metáfora do espacio. A cidade é un sistema de relacións.
E aí está a muralla, está o mercado, están as vivendas, pero se non se relacionan, se non buscan un equilibrio global, non se fai ciudad. A ciudad xorde dese sistema de equilibrios, de relacións dinámicas entre os distintos elementos. O elemento muralla, o elemento mercado, o elemento plaza, o elemento calle, o elemento residencia, o elemento institucional. Se non son capaces de convivir e de relacionarse, non se genera a ciudad. O que nos está dicindo Calder é que a ciudad é un sistema de relación dinámico. Este é o que a mí me parece que cando estamos a falar de muralla deberíamos estar falando de ciudad. E cando se quere actuar na muralla teríamos que actuar na ciudad. Porque senón estamos patinando. Eu creo que isto expreso claramente. Se nos pasas a siguiente, tamén temos aquí o señor Braque. Este fai colaxe. É que nos di, as cidades tamén se poden entender como fragmentos, onde os distintos fragmentos, combinados convenientemente, xeran o que sería o espírito urbano. En certa medida, que nos quere decir? Que seguimos novamente o que serían os fragmentos como elementos participativos e constitutivos da ciudad. E a siguiente, xa para acabar cos artistas, este é un señor que a mí me agrada moito e que xeralmente é o gran denostado por todos, porque eso fai no calquera. Bueno, este cuadro chamase Constelación, e do que nos está falando é de que cada elemento ten a súa potencialidade. E na combinación diles todos é cando xorde o resultado. Aí que hai escaleiras, bancos, farolas, iglesias, todos son elementos que teñen per se un valor, pero cando realmente teñen o valor, cando se xuntan. Probade a quitar algún elemento dese xa veredes como queda o cuadro. Eu un día fixen esa prova, fixen un papel calcante e dixen, isto fago, veñamos, un redondo, un paxar, un non sei que, isto fago, e cando empecé a quitar un redondo, oi, aquilo non funcionaba. Entón, bueno, pois quito aquilo outro, que non funciona. Este é o que pasa na vida. A que nos leva isto? Isto lévanos á gran conclusión de que non podemos entender ningún elemento da ciudad por separado. Non podemos actuar nun elemento solo, nin nun outro solo, porque as boas intencións non consiguen dar o resultado e entender a ciudad no seu contexto global. Bueno, entonces quedaba unha terceira parte, que é esta parte que é a siguiente, poderlo poñer? É a siguiente, sí, esta. Gabriel Munter é a muller de Paul Klee. É unha pintora expresionista do grupo do Cabalo Azul. E o que nos mostra, ou o que eu entendo que mostra aquí, non sei se é así, porque non coñezo con tanta profundidade a pintura desta señora, que, por certo, está exposta hasta o 25 de xaneiro en Madrid. Bueno, pois, eu que entendo aí é que fala da terceira dimensión do urbanismo, que é a dimensión social. É de que nos está a falar de que os arquitectos creémonos que a arquitectura é que forma a ciudad. Nada máis de xente. O que forma a ciudad é a xente. Os comportamentos da xente deberían ser o noso estímulo. Por eso, se non actuamos coa xente, estamos perdendo a ocasión. En este sentido, a terceira dimensión da arquitectura ven a ser o da xente. Eu tiña aquí unha frase moi curiosa, que a ver se atopo fácil, porque decía, solo habitando creamos lugar. Isto é moi fácil, isto sabemos enseguida. Para que nos xuntamos? Para ter sitio, porque senón non habería sitio. Aquí discoteca entramos onde hai xente. Por que? Porque queremos ter sitio. Pero non se dice que non hai ninguén, non hai lugar. Entón, se non hai habitar, non hai lugar. E a outra cousa é aprender a habitar o mundo en lugar de querer construir según unha idea preconcebida. Ou seja, temos que aceptar e adaptarnos ao contexto, á sociedade, ao medio, ás experiencias, ao colectivo, e non tratar de impoñer a nosa visión por moi visionarios que seamos. A que nos leva isto? Cal sería a conclusión? Que é onde en certa medida quería chegar. Bueno, que actuar na muralla ou actuar na ciudad necesita un programa integral de accións de mellora do caso. Se non hai un programa integral onde haxa unha diagnosis e unhas accións de mellora
onde falten obxectivos, entonces non facemos nada. E se pensamos que o facemos con un documento, chámese plan especial, con uns técnicos profesionales, arquitectos, aparejadores, tampouco é suficiente. Necesitamos economistas, necesitamos empresarios, necesitamos fundamentalmente a participación ciudadana. Si non hai participación ciudadana, si non se discuten os obxectivos, ya es que yo fundamental, si non se implica actividades, si non hai actividades, si non hai inversión, non pode haber proyecto. En eso ten que participar a xente, os técnicos, as administracións e a xente que queira participar na produción de ciudad. Este é un tema fundamental. Non é un tema de muralla, é un tema de ciudad. E entonces teño a seguinte diapositiva. Sempre suelen pasar dúas por si miraba aquí e completaba. Bueno, este é Giorgio Chiffi. Esta señora é moi curiosa porque fai un dibuixo de Nova York e di: eu non dibuixo Nova York como é, sino como sinto. Bueno, a verdade é que sí, ten toda a razón. É un cuadro precioso onde Nova York a la luz de la luna, onde incluso explícanos o que é unha cidade, é crear un ambiente artificial, non? A farola, non sei, casi fai unha réplica, porque na cidade podemos crear o que queiramos, hasta cousas artificiales, non? E entonces, se pasas a siguiente, veremos que este é o dibuixo que fixemos de Betanzos. Xa sabía que non se iba a ver moi ben, entón pasas a siguiente. Tampouco se ve moito, pero no siguiente igual así. E aquí o que dibuixamos foi o Betanzos que sentimos. E que sentimos? Dibuixamos todas as portas, todos os escaparates, todos os comercios. Porque entendemos que se dibuixamos a rúa traviesa sin escaparates e sin portas, non estamos dibuixando a rúa traviesa, estamos dibuixando unha interpretación arquitectónica de un espacio, pero non dibuixamos a potencialidade que ten, ou que tuvo e que pode ter, porque eu sempre creo que a pode ter, sempre cando se sepa hacer. E iso é o que, en certa medida, este traballo que se fixo no estudo, da parte das portas, hai fallos e hai eivas por aí, pero en principio a intencionalidade non era dibuixar de tantos, sino a nosa interpretación de tantos, a nosa sensación. Espero que saca a foto o noso amigo. Vai a siguiente a ver que pasa. A ver a siguiente. Este é Giuseppe Pennoni. E Giuseppe Pennoni é un personaje, un artista de arte povera. E entonces o que nos fai é visualizar algo importante. Para poder medrar hai que partir de ter algo. O sea, para poder crear temos que buscar a orixe, temos que buscar o cerne. O sea, se queremos actuar na periferia, no borde, temos que actuar no corazón. Se actuamos na periferia, actuamos na muralla, e non actuamos no centro. Como diría vulgarmente miña avoa, cagamos na Mazaró. O sea, se hai que buscar no proxecto o cerne, para poder desde aí expandirnos. O outro día visitábamos con Isidro, con moi bon criterio, que nos levou a ver magníficamente e explicar todo o que quedaban de restos, a súa interpretación da muralla moi rica, moi atractiva, e vimos unhas casiñas aí abaixo que xa estaban derrumbadas, é dicir, eu quito estas e vexo a muralla, e que vexo, desde unha beira a rúa de 60 céntimos, pasando os coches da Nacional 3. Ese é o noso proxecto. Comigo non contento. Ou se fai un proxecto integral ou non actúa. Porque o que non podemos é decir, vou abrir un sitio que se vai ver e teño que verla arrimada a unha parede, pasando uns camións entre un coche mal aparcado. Non, por favor, seamos rigurosos e seamos interesados en que as cousas isto non é unha crítica a Isidro, perdona se non entendas mal, porque quero salir. Pois este é o que nos leva a Pennoni, a ver que as cousas salen desde o cerne. Dai a siguiente. E este é o primeiro punto, dibuixar ese Betanzos que queremos. E o siguiente, pasa a siguiente. Este é un traballo de un lugar, claro, nesto levanos un pouco de ventaxa en Cataluña e en o País Vasco, en algúns outros sitios. Este é o centro histórico de Olot. E entonces aí, estas casas aparecen o estado e habitadas que están.
según o tipo de color están máis ou menos habitadas e según o grosor do espacio están en ruínas, en bo estado ou en mal estado. Isto sería o primeiro que teríamos que saber de como está habitado o noso querido lugar. Bueno, con isto que quería decir, volver a insistir en que o tema é un programa, Jesús, un programa integral de accións de mellora. Se non facemos un programa integral de accións de mellora, eu coido que facemos todo. Bueno, non se me ocurre máis nada, teño algunhas diapositivas máis que as pasamos, pero solo como dato de... puxen esta porque esta é Lugo no ano 1964, pero a muralla de Lugo e a muralla de Betanzos son un tema moi diferente, non deberíamos caer en solucións fáciles para a seguinte millora. Bueno, isto é en Lille, Francia. O que vedes aí é unha muralla, pero é unha muralla que fixe un paisajista chamado Gilles Clement, que Luís coñece moi ben tamén, que resulta que fixe unha muralla de 8 metros de alto, un cuadrado que debe de ter en torno a 50 metros, non sei se salgo aí na foto, Carmen. No. Fomos a visitar porque, entre outras razóns, ten unha condición, e é que dentro non pode entrar nadie. Entón, os biólogos van cada ano, cada 6 meses, suben por unha escaleira, suben a muralla, baixan por outra escaleira e observan como se desenvolve aquilo. O sea que eso é como un laboratorio, o aire libre de escala normal. Que quere dicir isto? Que este é outro tipo de muralla. Esta é unha muralla de biología. E a seguinte, e a última xa, é que tamén hai outras murallas que están chegando agora. E que son estas murallas que baseanse na funcionalidade, na estricta funcionalidade. E aí non te podes parar. Bueno, primeiro só se che falla o coche xa tes un problema serio. Pero aquí non son para vivir. O sea, se caen moitas outras murallas e por suerte non temos que pasar en verano. Eu non teño máis que decir, máis que se queredes que comentemos algo ou a vosa disposición queda. E moitas gracias pola atención, espero non haber sido moi pesado. Non te vou dicir moito, non? Non. É que tiñamos un acuerdo, que se golpeaba co pé, eu paraba. Me chama a atención o que comentas Unha segunda que estou así simpático porque está... das cidades medievais que non se clarifican cando os romanos clarificaban, vamos, hasta o último centímetro, creo, non? Sí, os romanos sí, pero na época medieval non. E tal é así que moitos dos trazados foron disoltos porque o uso pedía outros usos. Pero, bueno, outro día estuvemos vendo, buscamos unha cidade hexagonal que levaba o hexágono as últimas consecuencias de 200.000 personas metidas en hexágonos sucesivos, unha cousa sorprendente. Sempre hai unha vontade de, cando tes medo, vas ao que sabes. O sea, cando uno sabe dibuixar, pois unha regla. Non, bueno, non é así. Porque o hexágono está demostrado que o que máis calidade de espacio, de non se perde espacio ningún. Non me quero meter nese xardín porque non o domino. A xeometría sabe moito mellor miña dona que a que nos explica. E hasta os nosos rapaces saben cal é o que máis volumen contén con menos superficie, bueno, saben todo eso. Estamos levando a cara porque lle dá a vuelta. Non se podía decir. Pero que sí sei é que a perda da xeometría porque o que interesa na cidade medieval é o uso, a actividade. Xa non interesa a forma, a presencia ou... Sí, por Turismo, oportunidade ou perigo? o turismo. Pois mira, todo a resposta do gallego sí, depende, todo na súa medida, non? Un vaso de viña a comida parece ser que estos médicos podemos corroborar o amigo que un vaso de viña a comida é cero. Non, mira, o gran peligro que ten o turismo non é que sea masificado, que tamén é un peligro, senón o que afecta ás cidades. E é que onde hai turismo hai unha certa xentrificación, unha potenciación da cidade, e onde non hai unha degeneración da cidade. Tu fíxate aí mismo neste caso. Que é o que ten turismo?
iglesias, pero ali abaixo hai algo de turismo, non? Entón, como se deteriora unha parte, como se cuida a outra, xa o define todo. O gran problema do turismo é que, en certa medida, influyenos a nós querendo darlle resposta. Ese é un tema moi diferente. O turismo é un fenómeno de masas actual que casi o gran problema é, ou parte do problema ven, de que as compañías aéreas facilitan os desplazamentos. Por 19 euros podes ir a Venecia. Por 19 euros hai un Bilbao, non sei que outro sitio, vamos, desde Bilbao texto de 19 euros, non sei por que desde Bilbao, pero actúan así varias líneas, bueno, hai moitas outras. E entonces permite que haxa desplazamentos fáciles. E entonces vamos todos ali. Vamos máis por moda a por outra cousa. E a cidade contribúe tamén eso, dándolle resposta. É dicir, en Santiago hoxendía é dificilmente agradable o espacio do centro. Casi se vive mellor no ensanche, que era aquilo que menos gustaba de Santiago, non? Entonces, bueno, o gran problema é o que afecta do turismo á construcción da ciudad, que a posta en valor dos espacios turísticos e casi o abandono dos espacios que non son turísticos. Bueno, vemos aquí en Betanzos da Nacional Cesta hacia o río, vimos outro día unha casa que era tremenda, unha plaza que nos levou Isidro totalmente deteriorada, quero decir que en certa medida os espacios que non son turísticos non están valorados ni siquiera por a propia población. Por eso é tan necesario un proxecto que entenda toda a ciudad, pero sobre todo sin esquecer a xente que habita a ciudad. Pero bueno, convidas comigo que, por exemplo, un sitio como Lugo, se seguira con todas as casas adosadas, xa non iría tanta xente que tampouco hai tanta, salvo no San Froilán, pero tamén fai máis atractivo para vivir. O Ávila mismo. É para sacar fotos. Sí, tamén, bueno. No, pero o tema que non podemos nunca comparar. Comparar é sempre poñerse en ridículo con calquera. O que hai é que cada un andar co que leva posto. É dicir, se pretendemos que a muralla, comparar a muralla de Betanzos con a muralla de Lugo, creo que salimos perdendo por goleada, non? Entonces, claro, según é o elemento, tú fíxate, bueno, que che digo, eu estou descapotable, non vou a poñerme ao lado de alguén que leva unha melena, porque o meu peinado acabaríase en 3 segundos. E despois xa que os elementos non teñen valor per se, teñen valor na medida en que son capaces de suxestionarlos para facer cousas. Entón, se é simplemente para mirala, vivir nun sitio agradable á vista, a mí parece importante. Claro, por supuesto, hasta con quen este gusto, non? Elegimos tamén por eso, non? Sempre nos poñemos ao lado de quen nos gusta estar, non? Bueno, teñen eso por. O que pasa que eu creo que ti antes o falabas, eu creo que moitas veces cando se fala, bueno, de tantos temas, pero o casco histórico, a muralla, bueno, tantos outros, sempre se presentan en términos moi maniqueos. O bo e o malo. Turismo bueno, turismo malo, conservación bueno, conservación malo, deixan facer, en fin, todo ese tipo de conversacións que ao final, o que falabas ti en algún momento, decías, claro, que ao final isto é moito máis complexo que a Reuxó. Ten que haber unha perspectiva multipolar, multifacética, unha decisión entre todos, que xa é máis difícil saber como se convén, pero sí que ten que haber participación e enfoques desde moitos puntos de vista, e ningún deles de partida ten que ser necesariamente malo, ni necesariamente a solución a nada, porque se fora a solución xa estaría feita. E o que dis, non se pode solamente enviar a Santiago, o mellor se podía enviar a Santiago nos 90, se cada hora eso se desvirtuou, o mellor se hai outros exemplos, se é que hai que enviar a outros exemplos. Entón eu creo que tamén moitas veces penso tamén xa casi unha cousa social, agora xa as cousas non se miran en profundidade, decir, sobre todo nos intercambios cotidianos, falamos, bueno, en 10 minutos despachamos un tema e o seguinte, non? Entón, isto ao final eu creo que requiere dunha perspectiva moi a medio plazo, que visión a largo plazo, é dicir, a corto plazo as decisións que tomemos casi sempre van ser, eu creo que, bueno, remedios puntuales, non? E nunca van ver, digamos, desde o enfoque desde máis arriba, non? Porque eu podo dicir, por suposto, aquí, coches non. Eu son o primeiro que coches non, pero podo entender que no momento ten que haber un equilibrio, ti o apuntabas antes, e que ten o equilibrio de todo, é dicir, a todos os niveles, é dicir, tú non necesariamente
poñemos a barreira, aquí non entra nadie. Non, pois hai que artellar a ver de que modo se pode facer e ir vendo as necesidades e tamén as aspiracións, porque ao final tamén a virtude deste entorno que vivimos pode ser o seu lastre, porque ás veces se cada nos quedamos demasiado nun pasado esplendoroso, a veces eu creo que é demasiado idealizado, non? Eu creo que Betanzos unha cousa boa que ten é que ten tantos referentes, pero moitos pasados. E a veces dependemos demasiado deso e se cadra hai que ir pensando, bueno, vamos ir expandindo un pouco, non? A ver de que maneira podemos ver isto, é dicir, isto é un patrimonio indiscutible, 800 anos, o que queramos celebrar, pero se cada non podemos seguir con esa perspectiva. Eu creo que, bueno, un pouco, quero dicir que é a colación o tema do turismo, non encontrei do que falabas, que eu totalmente de acordo, pero quero dicir que ao final, pues algo de turismo terá que haber, por supuesto, porque iso vai ser un motor económico que vai traer outras cousas, vai haber xente que de repente diga, hostia, que sitio máis cojonudo pode vir, porque iso de que estou aquí ao lado deste outro sitio, mira, que ben, non descubrir este sitio, un día non o descubriría se non fora polo turismo. Claro, todo levado a un extremo é como todo, non? É dicir, ao final, non... Bueno, un pouco por... que eu creo que o que falta en general é enriquecer o debate moito máis. Sí. As propostas. Estou totalmente de acordo e agradeço a túa participación. Eu o que creo fundamentalmente nunha das cousas, a primeira parte é a necesidade de unhas liñas estratégicas. E esas liñas estratégicas teñen que anotado, por eso cambiei de folla a visibilización do que se faz. Un dos grandes problemas a veces non é facer, é que non se sepa que se está facendo. En esa visibilización é onde temos que participar, pero nunca esquecer a participación civil. Porque unha das cousas importantes é que ten que haber unha relación entre cidadanía, administracións e mesas técnicas. O sea, ten que haber unha cooperación. Ten que haber unha cooperación entre todas as forzas que teñan interés en revitalizar o e pois o do turismo é un tema moi curioso, porque fíxate tú, quizá con unha cousa curiosa podemos visualizar como é o turismo. Mira, Barcelona debe de ser hoxe en día quizá os centros turísticos máis grandes de Europa, probablemente, non sei se o máis grande ou menos grande. Curiosamente, sabes cal é o produto que máis se compran os turistas en Barcelona? Os sombreiros mexicanos. Sombreiros mexicanos. Bueno, pois hai toda unha empresa, toda unha serie de empresas fabricando só os sombreiros mexicanos para vender en Barcelona aos turistas. Isto non pode ser. Isto é o contrario, antinatural, antipequeno. Pero, de pronto, bueno, pois que compren sombreiros mexicanos e que salgan todos estes americanos con sombreiros mexicanos, igual así non penetraron tan directamente. Bueno, o caso é que o segundo gran problema é que Barcelona sigue sendo un gran centro industrial. Bueno, eu teño familiares que vai a comprar e a negociar a Barcelona e non imos ao centro. Antes iban comer ali a Plaza Real, a Boquería, todo isto, xa non van. Non se atreven a ir ao centro, porque de pronto está tan cheo de tantas cousas que xa expulsa a xente. Claro, entre esas cousas, o que temos en Betanzos, caben 3 mundos ou 4. Pero o que nos está dicindo é, ollo, isto tamén pode pasar. O sea, porque o gran problema é que pensamos que eso pasaba alá. Non, agora pasa en todo porque o mundo está tan globalizado que o que pasa ali xa está pasando aquí. E a veces antes de que nos decatemos. Entón, o turismo é un tema que habrá que abordar, pero hai que abordarlo sempre desde o concepto de ciudad. E sempre pensando que antes que o turismo ten que haber xente. Porque o interesante do centro de Betanzos non é casa turismo, é casa xente. É que de pronto as calles estén cheas de vida, porque cal foi a gran perda? O comercio local. Esta é a gran perda. É que parece mentira que de pronto desaparece o comercio local. É que, a mes, cando ves os carteles, ves pola autoestrada, me parece que en Sigüeiro pon Marineda a 35 minutos. Xa poñen a distancia en minutos, pero van a... É que é o que fan en Marineda? Non o fan pos coruñeses. Esquecémonos deso. Fano para toda unha periferia que chega ali. Mentras que o noso comercio é un comercio que está basado en nós, pensando en nós, e que nós, en certa medida, pois, participamos disso. Nese sentido, non creo que o enfoque que ten
ten que ter, isto é un enfoque de cidade, un plan estratégico, claro, onde participen as xentes, onde participen os técnicos, por exemplo, ti que levas feito magníficas obras aí dentro, que podes aportar moitas cousas, o do comercio, o que queren escrituris aquí, fíxate, houve un momento que eu, ingenuo de mí, dixen, oi, o centro de Betanzos debería ser, isto foi unha revoltada, o cual xa souben que iba a fracasar antes de empezar, porque se non hai unha visión global non hai solución. Pero dixen, este é un centro, isto tiña que ser unha residencia de estudiantes, porque aquí o estudiante precisamente non necesita meter o coche debaixo da casa, non necesita un ascensor, podes vir para as escaleiras, as casas darían a dimensión, estamos a nada da Coruña, oi, o tren para a Universidade da Coruña ten unha parada de tren ali na propia universidade. Isto sería unha cousa que sería, ademais podían vir os estudiantes de Ferrol, o sea que podíamos dinamizar Betanzos con unha cousa moi sencilla, un tren ás 8 da mañá que deixa os estudiantes na universidade que veñan pola tarde, temos isto repleto de vitalidade. Ademais, eso movería bibliotecas, comercios, bares, todo. Entonces, todo de mí foi un gran disco. E se lle mire, sería posible facer unha línea, bueno, xa teñen ustedes toda a instalación, unha línea de tren que salía de Betanzos a eso das 8 da mañá, todo era os estudiantes ás 8:30 na universidade, porque así podíamos programar unha residencia de estudiantes, ademais, na Quilintre eu estaba dirixindo as obras da universidade, e entonces pues, conocía toda a universidade, estaba animado. E dime o David, bueno, lo recibirá, non sei cando me dixo, de fora, chego ali e dime, tiene muy buena idea, pero usted sabe que para que llegue de Betanzos aquí a La Coruña tiene que parar en el Burgo 2 horas para que pase el tren de mercancías de Santiago. Digo yo, pero hombre, eso sería fácil como... ¿y usted sabe lo que cuesta hacer una segunda vía, aunque sea en una estación como la del Burgo? E digo, eu non sei, pero eu do que lle falaba era de posibilidades, non de empeños. E aí quedou a cousa, xa morreu aí porque xa non había ninguna outra posibilidad. É unha solución que isto sea un centro? Non, pero é o que temos que encher isto de actividades, porque se non hai actividade non hai vida, se non hai vida non hai xente, se non hai xente, sobramos. O sea, se non se habita non se vive, non hai sitio. Por favor. Antes comentabades que, bueno, que non tería sentido acometer ningún tipo de actuación na muralla se non é dentro, digamos que dun proxecto global, o cal me parece ben, non? Se non sería andar como sempre, non? Facendo ocurrencias, por chamarlle de alguna maneira. Ao final, o problema das cidades en xeral, das vilas e todo eso, non ven a ser, como lle chamaría, como o gran problema é a ruptura do tecido social. Non se está diseñando demasiado zonas en función de certos niveles de renda para uns, e ao final o que se está é separando, non? A población en función deses niveis de renda, cando ao final o que lle daría vida ao sitio sería todo o contrario. Con isto quero dicir o que falabas antes, de, por exemplo, unha residencia de estudiantes, efectivamente non sería a solución. Pero o complemento de cousas, ou, por exemplo, vivendas sociais, por que non se programan vivendas sociais tanto protegidas como das outras nos cascos históricos, cando se fai un deseño, se hai ese diseño global algún día, non? Eu creo que hai que contemplarlo todo, porque ao final eso é o que produce vida. E gran parte, ao mellor, da perda de habitantes que tuvo, non teño un coñecemento moi exausto do que foi o casco vello de Betanzos, foi a construción de moitos edificios ali na Condesa, non? No seu momento, que iso levou tamén habitantes para ali, e foron quedando casas, bueno, moitas eran vellas tamén, estaban bastante deterioradas, pero que ao final moitas caeron nun estado de semi-ruína, non? E ao final o peor que pode haber é que se deshabite. E depois que se habite facendo casi como unha especie de como diría, de rollo temático, non? Dedicado a unha cousa. É o perigo ao mellor de fomentar un turismo a lo loco, que veña pisos turísticos, se veña visitantes, e que despois do resto prácticamente non haxa nada, non? E que ao final todo seña unha especulación, non? Un negocio, e non realmente un lugar habitable. Digo eu, que pode ser eso. Eu creo que tes parte de razón. Quizá eu non entraría tanto na Condesa por unha razón. E é que as cidades
non se van, reciben xente. Entón, probablemente, a Condesa foi un chamado para xente que vivía nas cercanías e que se instalou aí. Eu non sei quen se instalou. Sei cando foi porque... Vaciou o casco histórico, as vivendas sociais da Condesa. Sí, vaciou isto. Vaciou, eso, máis Bueno, a... pois entonces xa me das un dato que pode ser, pero... Bueno, depois hai outro tema a ter en conta, No vació el comercio la Condesa. No, La no, Condesa En absoluto. no. O sea, yo no creo que tiene nada que ver. No, a Condesa o único que diga, que probablemente teña razón, porque eu non sei, eu só sei cando se fixo, e é que a xente cambiara, digamos, de vivir nestas casas con as circunstancias que tiñan a unhas casas que lles ofrecían que eran moito peores que as que tiñan, pero que eran novas, non? A certa medida. Digo que non eran tan boas, non porque non sean boas, quer decir, sino porque a veces vemos algo que é novo e esquecemos o que temos. Porque a veces temos un sitio abaixo, un sitio arriba, fíxate, unha cousa moi curiosa. Non ten nada que ver, pero a ver se non sei. Eu creo que cada vez a arquitectura ten que responder ás novas necesidades que hai, verdad? Entón, puxeron un exercicio ali na aula que teño ao lado, os rapaces teñen que diseñar unhas vivendas. E entón eu preguntolle, xa teñen as vivendas diseñadas, con maior ou menor aciertos, a capacidade de cada un, e dixenlle, oi, e onde vai ter de traballar aquí a persona que habita esta casa? Quero decir que a veces cando che dan algo novo, non é novo, é sabido. Entonces, nós a veces na nosa casa non temos unha cousa, pero temos outras, temos a posibilidade de habitala de unha forma diferente. Por eso se decía, que igual as vivendas da Condesa non eran millores que as que había aquí. Non quero decir con eso que non o sean, pero quero decir que a veces o que temos vale moito máis. Ahora, como recompoñemos isto? Sempre dentro de unha combinatoria entre posibles habitantes, posibles actividades e posibles administración. Haberá que actuar no tecido edificado, haberá que actuar nos espacios públicos, haberá que actuar nos comercios, pero haberá que actuar tamén desde a administración e haberá que actuar desde as forzas que queiran invertir. Entón, ou se fai unha combinatoria de todo eso que repercuta en poñer en valor o que temos, ou andamos para atrás. Pero claro, o tema é moi complexo, porque xa sabes que o casco histórico é un ben patrimonial. E entonces, con el patrimonio tocamos. É que igual non che deixan ou te meten en líos moito máis difíciles do que podrían ser. Home, eu non sei se atreverme a contar un caso que nos pasou, de unha persona que quería rehabilitar aquí un edificio na cidade histórica. Bueno, eu recomendable que foran onde o meu exalumno porque fai no millor camín, pero o tema é que de pronto viñeron pola amizade e estaban dispostos a fazer unha gran inversión nunha gran casa. O único que querían era poder meter un coche pequeniño, xa non un gran coche, xa un coche pequeniño. A verdade é que había dous socos como estes, dos hai, máis ou menos de home. E quitamos o do medio, fazemos unha cousa discreta, baixiña e tal, igual a inversión iba a superar tranquilamente os 600.000 euros. Entón chamamos a Patrimonio, unha ex-compañeira miña, e digolle, mira, hai esta posibilidad, solo teríamos que unir estes huecos con un criterio armónico, faríamos unha cousa armónica e tal, e se es para meter un coche, non. E digo, pero mira, que é unha inversión importante, o casco histórico saldría beneficiado, dice, si es para un coche, non. E digo, pero que entón non se vai fazer a inversión e caer a casa, pois que caiga. Hostia. No les importa nada. De pronto empezas a ver que as forzas e as administracións non participan. Se non participa o Concello, que terá ademais que mover normativas, e terás que adaptar. Hoxe pola tarde, antes de vir aquí, estuve nunha charla que organizei ali na escola, e de pronto decíame o xefe da Axencia de Infraestructuras de Xunta, un dos grandes problemas que temos é que as administracións non concordamos. De pronto, o que ten a sectorial de augas só se vai a fixar nas augas. O que leva a patrimonio só mira a lei de patrimonio. O que é de carretera só mira a lei de carretera. E entón isto, home,
Puxenos un exemplo moi claro. Eu teño un salón, alquilei esta casa, teño un salón e aquí hai un mueble. Hai unha ventana, unha porta e hai un vecino. E entonces dime o dueño, mira, eu por seguridade que non se me destruya o mueble, tens que poñer todas as cousas a 2 metros. O da ventana di, mira, como é un tema de sostenibilidade e tal, nas ventanas só permitimos que haxa plantas e entón tens que separar 1 metro. O veciño di, eu non quero ruidos na miña casa, non poñas a televisión aquí pegada, entón tens que separar 2 metros. Bueno, outra das normas é que en caso de incendio hai que salir rapidamente, entón tens que estar sentado frente á porta. Que lle quedou? Solo podía poñer un sofá, non, medio mirando para a porta. Si solo miramos as leices, o que estamos é destruindo a posibilidade de facer algo. Entón este é o gran problema que temos. E é un gran problema que non é fácil de acotar. E non é un problema de rapidez, é de tempo longo. Por exemplo, hai 2 dimensións temporales, teño contado os que me conocen, hai 2 dimensións temporales que non son capaz de meter na cabeza. Unha delas é cando de pronto aparece un oso de 50 millóns de anos. Eu pasada a edad media para atrás, xa a miña cabeza non dá. E o último é que Fernando Alonso corre en unha milésima de segundo menos que non sei que. Unha milésima de segundo menos que é? É que non me dá tempo nin a pensarlo. Xa cando pensei, cando acabaron de contarme milésimas, xa se foi a milésima. Entón, que é o que ocorre? Que queremos as cousas, digamos que a sociedade parece, dá a impresión de que en algúns aspectos infantilizouse. Quero as cousas, quero as verdes e quero as xa. Ahora vas a un concesionario e non queres que o coche xo den dentro de un mes. Quero o coche ahora, quero con non sei que cosa, quero verde e quero que xa. Entonces, que é o que pasou? Que un proxecto de ciudad é un proxecto que necesita de unha planificación temporal moi estruturada. O primeiro que facemos é esta xuntanda. Home, para empezar, tiña que haber un local onde se pudera xuntar a xente para poder discutir deso. O sea, eu creo que teño aquí anotado, teño que poñer os ollos, pero creo que teño aquí anotado que todos estes proxectos de regeneración urbana, o primeiro do que falan, proxecto urbano, non é aquí, visualización, sei que o teño, o primeiro, crear un lugar de asociación, o sea, unha sociabilidade, un centro cultural. O segundo, espacios virtuales de aplicación para xestionar datos, que todos podamos dispoñer dunha páxina onde podemos poñer as nosas cousas. O terceiro, axentes de mao para mediar no urbanismo, na arquitectura, na socialidade. E, sobre todo, garantir autonomía e prosperidade. Pero, ademais, ten que ser para a rehabilitación integral, para a formación e captación e mellora socioeconómica dos residentes, para desenvolver políticas de atención e cuidado á realidade e á fragilidade e dependencia das persoas. O sea, ten que haber unha gobernanza entre concello e gasto. O sea, que se non somos capaces de xerar ámbitos de colaboración, non resolvemos nada. Eso non se resolve nun mes. Nin se resolve con proxectos garantistas. Ten que ser proxectos de a largo plazo e de combinatoria entre persoas. Pero, Fernando, as falas dun plan integral consensuado. Eu non, sabes que non entendo moito do urbanismo, non é a miña área, pero as cidades que si empezaron con unha idea de mellorar a habitabilidade, tiñan consenso, empezaron consensuados. Eu creo que non, que empezaron contra vento e marea, en varios casos. Parecemo a mí, non estudiei eses casos moi a fondo, pero había realmente empezouse con un consenso que desde logo teria que ser melhorado, pero ás veces non é así, ás veces hai uns grupos de persoas que son visionarios ou que realmente teñen ese proxecto a longo prazo, que é un problema, é o principal problema, que aquí só pensamos nos 4 aniños e nos botiños que non pensamos en proxectos a longo prazo. Non sei, igual. Es toda a razón do mundo e ademais corrobórate todos os feitos. Por exemplo, todos sabemos o plan de peonalización de Pontevedra, o caso de Alariz, ou cosas por estilo. Vitoria, por exemplo, no ano 85, claro. Dios mío, que pensaba no ano 85 en habitabilidade de cidades? Pensabas en facer
carreteras, amplialas, tú ahora ves aquelo e tamén empezou, creo eu, un pouquinho, algo que vi, si consenso e con moita cidadanía en contra. Pero o tema é que cando te pos non é a unanimidade, sino unha certa colaboración, digamos. Non todo vai conseguir todos os obxectivos, os meus obxectivos, nin os obxectivos dices, senón a que obxectivos somos capaces de renunciar e que obxectivos temos como base fundamental. Si somos capaces de consensuar un obxectivo claro, que despois xa teña variabilidade, que sea aberto, que recoñeza os cambios, porque unha das cousas que ten os tempos é que implican cambios. A cidade está continuamente cambiando, por eso decimos, ou se explica a cidade como un organismo vivo, porque xa sabemos que un elemento vivo é aquel que se move e se reproduce, e a cidade evidentemente está continuamente ampliándose, movéndose, desplazándose, e entonces podemos decir que é un organismo, pero a vez que vive cambia. E entonces, al conter un obxectivo claro, aberto, a posibilidad de introducirlle variabilidade, non ten que haber unanimidade, senón colaboración. En esa colaboración, se temos claro que o que queremos é que este caso sala para diante, ese é o obxectivo. Bueno, pois vamos a ver que pode aportar cada un dentro da súa obxectividade. Evidentemente que hai xente máis visionaria, que hai xente que ten máis apoio, que hai xente que ten máis valor para facer cousas, eso é evidente. Se de pronto tes non vou decir caudillo porque ademais hoxe é o día de celebrar que desapareceu, pero de todo o xeito, se hai alguén que é capaz de en certa medida levar a liña ou a bandeira, todos podemos en certa medida atrás. Claro, Pontevedra, nós vamos falar co que peanualizou Pontevedra. Carmen Masé, estuvemos no despacho, estuvemos casi unha mañá inteira vendo, ele explicounos como fixo en Pontevedra, e despois conocía moi ben Betanzos e estuvemos explayándonos en como podía ser un plan para revitalizar e interpretar ou dar os primeiros pasos para unha posible peonalización. Claro, son pasos que das porque a ti che gusta saber, pero se non hai detrás toda unha administración, toda unha población, todo un interés en facelo, xa sabes que un aprendizaje que tes ti é que deixe aí, porque todo o que aprendes todo o saber non ocupa lugar. Bueno, non sei se ocupa lugar, pero quita pelo. O que sí está claro é que temos que ter sempre a voluntad de querer facer, e ter o obxectivo claro. E dentro dese obxectivo, visualidade e programación. Se non se sabe que se está facendo, a xente non sabe o que ocorre. Eu non sei o que están facendo aí, tampouco quero saber porque non me gusta, pero non sei o que fan aí, non o sabemos. Non temos a visualización do que se vai facer, non temos unha visualización de se hai unha visión xeral, que sería o primeiro que teríamos que ter todos. Ter claro o que imos facer, onde imos facer e como imos facer, e que non vai pagar. Sobre todo eso, é porque aquí temos como un medo a decir que as cosas costan. O sea, eu coido que unha das grandes diferencias, non, diferencias ahora en todas partes pasa, pero tú ibas a Cataluña, dabas unha conferencia e ao acabar a conferencia daban xos cartos. Isto era unha cousa. Cando facías unha cousa aquí, quanto pagaré, non sei quanto non pagaré. Non quero decir con isto que me teñan que pagar a mí, estou dicindo algo que en certa medida ocurre, non? Nos íbamos a dar unha conferencia a Barcelona e sabías que acabar decían que isto pagamos tanto e que comprador. E que dicían, mira, isto vale tanto, se lo paga la universidade. Carallo, cobrábalo cando Jesucristo baixaba, San Juan baixaba delo. Quer dizer, que o que sí temos que saber é que todo o que programemos ten un custo. E ese custo ten que afrontar alguén. Pode ser a través das administracións colaborando ou tamén con institucións públicas ou privadas, que ademais temos as ben ricas en Galicia. E depois hai outra cousa importante, é implicar as institucións. Non pode ser que teñamos unha escola de arquitectura aí ao lado e non teñamos un plano da ciudad dibuixado a tal, que non se este investigando desde os institutos que haxa. Temos unha escola de economía que non estén estudiando o fenómeno da desaparición dos comercios. O sea, hai tantas posibilidades. Si realmente recurriramos ás institucións, que isto sería bueno, podría ser un vertero. Son optimista, ¿verdad? Usted no cree que son Bueno, Betanzos no es nada solidario los habitantes. Yo recuerdo lo que pasó con el Globo, por ejemplo.
Claro, eu xa O sea, lle dicía. no les preocupa nada. Yo soy de Betanzos, Eu pero son está medida. mucho tiempo fuera. Sí. Eu son medida. Y me horroriza. Cuando veo cosas me horroriza. Pois eu xa lle decía, cando me invitou Chus, eu decía das murallas, porque eu coido Yo de vi todos que iba a os poner la muralla física. Me he llevado un susto. Sí. Sí, está ben. Y he mirado de la Condesa. Hace 40 años que vive la gente allí. O sea, Pues sí, en el sí. 84. En el 84 se fueron para allí. Y ya había empezado un poco la decadencia, pero no fue por eso. En Sí, el eu sei 84. que se Lo he mirado en retrasou. Google ahora. Retrasouse 3 meses a habitar a Condesa por culpa miña. Sí. Fíxese, viñamos ver ese proxecto porque era un proxecto reciente feito por uns compañeiros, non? E de pronto pasando por aí unha parte que é unha plaza central e hai un pasillo que dá a todas as viviendas e as ventanas das habitacións abren hacia fora e entón se pasa un neno correndo da hélica a cabeza e entón fixemos costar eso, é dicir, isto é un peligro porque de pronto abre alguén a ventana, pasa un neno e deixa aquí a cabeza e entonces a Xunta non sei o que fixo, pero retrasou aquelo hasta solucionar ese tema. Non sei agora como quedaron, porque non volvín ali, pero, bueno, non fui eu só, éramos un grupo de líderes, porque eu, desde logo, nunca meto o dedo, en fin, suelo ser máis condescendiente, pero sí que naquele momento fixemos ese escrito, porque nos pareceu peligroso, solo ese recinto. Isidro, creo que quería decir algo. No, decir que o casco histórico, digamos que perdeu salvo unha rúa que pode quedar, a rúa do Castro, alguna máis, deixou de ser interesante para determinadas clases sociais e outras clases sociais sí que marcharon cando se otorgaron as vivendas da Condesa, moitísimas, a xente foi abandonando as vivendas que mellor eran alugadas, que eran en propiedade, foron mercando pisos e deixou de ser interesante. A conformación do desnivel tamén incomoda, hai outros factos históricos máis con menos pendentes, etc. E entonces agora mesmo ou eres unha persoa namorada, unha persoa caprichosa, unha persoa namorada, ou, a pesar de estar denostado, o turismo está tirando, é dicir, o turismo está permitindo case unhas rehabilitacións que non había. Estaríamos en peor situación. Como os digamos os extremos, pois o mellor non son vos. Nese senso, mentras buscamos esa actuación global, hai que ir pensando en pequenas actuacións moi debatidas e moi analizadas. Te referías agora a este espacio de aquí al lado, falabas da posibilidade ou non de deixar da marca de vivendas pegadas á muralla, é dicir, se pode ser interesante ou non, ese tipo de cousas, mentres non se redacte ese programa xeral, poden ser debatidas, porque agora mesmo temos dúas actuacións con fondos europeos importantes, que é a actuación que está aquí detrás do bar de Unta, e unha actuación onde estaba a Casa de Correos, que son actuacións, pois, como, bueno, e a pescadería, non? E a edificación da pescadería, a rehabilitación, que son edificacións con fondos importantes que requirirían un consenso social no investimento destas medidas, os grandes investimentos destas medidas, si son efectivos, non son efectivos, pero son actuacións puntuais que poden mellorar ou non poden mellorar ainda. Agora, hai cantidad de cascos históricos en procesos de rehabilitación, con cantidad de fondos públicos, con cantidad de turistificación, que se renova o comercio, pero se rascamos un poquinho vemos que as plantas altas siguen valeras. Cantidad de cascos históricos que se ponen como exemplos de rehabilitacións. Entón, é unha cuestión moi complexa. Pero, lembremos, a actuación da Condesa, as vivendas sociales da Condesa, a marcha das institucións do casco histórico, a Facenda, o Concello, que vaciaron un poquinho isto, e logo xa, por suposto, a caída do comercio. Pero logo hai unha cuestión moi importante, e é que as clases sociais máis pudintes xa denostaron totalmente o casco histórico, é dicir, insisto, non se marca no casco histórico salvo de dúas outras rúas. Eses elementos son elementos a soportar. Pois eu, estas actuacións que lembras que a mí danme
danme un pequeno medo estas actuacións polo efecto distracción. Mira, estou facendo algo. Mira, estou invertindo. Bueno, pero en que, como e por qué? E con que? Porque, claro, a veces o que nos sirve son de justificación de que estamos investindo, de que estamos facendo o que non estamos facendo. Por exemplo, Que é pensar a ciudad. falábamos outro día do espazo da Torre de Lanzós, que nos permite visualizar, decíamos, unha torre medieval xa que a súa solemnidade. Antes la podían. Víamos todos o espacio da muralla en frente ás monxas, sabes, os balcóns, a muralla, un tramo de muralla importante. Ben, é dicir, se os fondos son limitados e se decide investir, hai que tomar decisión sobre en donde investir. Si se decide investir, explico. Entón, en ese senso, se requiere un debate social importante. Se non hai un proxecto de ciudad, é millor non invertir. Porque, mira, a mí decíame de pequeniño, as forras que tiran cas casas non son forras. Entonces, o tema fundamental é ter claro que é o que queremos e onde temos que actuar, porque actuar deslavasadamente, actuar sin un contexto, sin unha condición, eu coido que é distraernos. É unha distracción que a veces confunde e di, home, algo están facendo. No. Sí, eu con todo o respeto do mundo, non querendo criticar, porque eu a que a menos criticaría é os gobernantes e os que diseñan, non? Porque fai uns anos ganamos un concurso para remodelar as Burgas e intimamos un pouco co teniente de alcalde que confiaba en nós e que estábamos falando con ele, co tío, e un día chegarnos pola tarde e nos veño que se collo o arquitecto que fixo o diseño, mato ele mismo, porque realmente o que me planteou do proxecto era un desastre. E eu coido que algo desto, non sei quen fixo, que me perdone que non fixo, pero o que o fixo realmente non debía de estar moi espabilado, porque xa vemos que a cerca fai unha curva para aquí e eles fixeron unha curva para lá, non sei que se queren salir disparados, pero independentemente de que non hai unha lectura de ciudad, eu non lle boto a culpa ao político, boto a culpa ao mal diseñador ou ao mal proyectista, pero sobre todo boto a culpa a todos eses que non entenden que non se pode actuar de forma desencamiñada, que hai que actuar con un proxecto. Tú dices, bueno, aquilo de Lanzós ver a torre está moi ben, pero igual hai proxectos que podían darlle a volta a todo eso con outra potencialidade e con outra cosa, porque a mí molesta eso, pero a casa que está ali de frente pareceme feísima. Non me quero meter cos que teñen ali o Vive Dios, que teñen ali o local social, pero é que o edificio aquí, de logo, rompe a estética, lógica, o todo. Isto, eu se me taparan eso, casi prefería, porque ver a Torre Lanzós gustame, pero ver aquele edificio molesta. Entón, quero dicir que ou hai un proxecto de visión global, ou se non facemos nada. Bueno, eu creo que sea o defecto do urbanismo, que queremos acapararlo casi todo. Esa torre eu creo que pedía un xardín ali ao lado, creo que podía haber. Bueno, eu non quero sin analizar, sin estudiar, non do respondo. As miñas improvisacións son largamente meditadas. Bueno, eu creo que xa vos aburrí bastante. Moitas gracias por asistencia.